Estas son as instalacións do Centro de Coordinación Central de Defensa contra Incendios Forestais, entidade dependente da Dirección Xeral de Defensa do Monte da Consellería do Medio Rural. Dende aquí, dende San Lázaro, contrólanse os centros provinciais. Todo está a punto para comezar a época de maior risco de lumes en Galicia, despois de ir incorporando novas tecnoloxías como maior número de cámaras de vixiancia ou drons que tratan de detectar calquera incidencia no noso territorio. Son medidas encamiñadas tanto á prevención como á extinción. O centro recibiu a visita dos parlamentarios da Comisión Especializada en Montes. Dende aquí, hoxe podemos apreciar como as novas tecnoloxías poden axudar a prever o lume. Dende Marea pensamos que iso é vital, tamén queremos reclamar que isto nunca pode sustituir as antigas casetas de vixiancia e ese persoal tan cualificado que temos hoxe no país e que tantos anos levamos traballando contra os incendios forestais. O principal problema que é a ordenación do monte está aí pendente. O noso monte non se soluciona con máis medios contra incendios. O problema do noso monte está enquistado en nós mesmos, nunha necesaria ordenación, nun necesario aproveitamento, non sei se dicir comunal, pero sí por medio de agrupacións de propietarios que solucionen o problema das faixas de seguridade. Non hai maneira de facer rentables as faixas de seguridade se non é dentro de un proxecto común. A raíz dos incendios forestais de 2017, que foron que xa había antecedentes, pero que dende ese ano hasta 2017 realmente non se puxeron baixo o noso punto de vista os medios materiais nin humanos, pero neste caso materiais necesarios para solventar e para resolver este tipo de problemas que nos afecta a todos. Vou poñero en valor e agradecer o traballo que fan todo ese personal que actúa directamente e que desde logo vese complementado con este gran dispositivo técnico e sobre todo tamén poñer en valor que este ano no Pladiga contémplase un gran aumento en cuanto a presencia de medios tecnolóxicos, vai haber un incremento de 30 cámaras e tamén por primeira vez van a actuar en torno a 8 drones. Os cidadáns teñen á súa disposición un teléfono ao que poden chamar de maneira anónima para denunciar calquera conduta sospeitosa que poida dar lugar á propagación dun incendio. Trátase do 900 815 085 e que unha gran porcentaxe dos lumes que xorden na nosa comunidade son provocados. Por iso se fai un chamamento á colaboración cidadá.